Boas tardes a todos. Baixo a miña presidencia e tras convocatoria de pleno de sesión extraordinaria da Corporación Municipal de Fisterra, asisten Luis Manuel Insualago, Susana Rodríguez de Miña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva, Manuel Canosa Trillo polo Partido Popular, Francisco Martínez Traba, Francisco Antonio Lestón Retonda por Alternativa dos Veciños, polo Partido Socialista, José Marcote Suárez, Alexandre Domínguez Lado, polo BNG, Bloque Nacionalista Galego, Teresa Fernández Martínez, actúa de secretario interventor, o que o da Plaza, Marcos Vázquez Campaña. Iniciamos, pois, a sesión plenaria. De punto primeiro, tiñamos a proposta de aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. Eran dúas sesións. A primeira é a plenaria do día 5 de dezembro de 2024. Hai algunha intervención que queirades facer? Sométese, pois, a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobada, pois, por unanimidade. Seguimos ca seguinte acta, que é unha acta da sesión extraordinaria celebrada o día 13 de xaneiro de 2025. Algúnha intervención? Procedemos, pois, a votación. Votos a favor? Queda aprobada, pois, por unanimidade. Seguimos co punto 2, ditame sobre proposta para ratificar se procede o decreto dictado pola Alcaldía número 20/2025 de data 16 de xaneiro de 2025 relativo á adhesión á central de contratación da FEGAM a fin de poder contratar os servizos postais e telegráficos que sexan contratados pola mesma. Vale, non sei se lestedes o decreto, bueno, supoño que sí. O que se pretende adherirse á central de contratación da FEGAM a fin de poder contratar os servizos postais e telegráficos que sexan contratados pola mesma, adherirse ao contrato centralizado de servizos postais e telegráficos celebrado por dita central de contratación durante o plazo establecido no mesmo, incluídas as prórrogas que eventualmente se acorden, comprometéndose a adquirir as suministracións ou os servizos postais e telegráficos que a central de contratación da FEGAM vai adquirir nos mesmos termos e condicións de adxudicación do contrato. Para elo se designaría un órgano ou persona de contacto para manter as comunicacións que procedan, se proporcionaría á central de contratación da FEGAM canta información e documentación sexa requerida, poñer en coñecemento da central de contratación da FEGAM as demoras nos prazos de entrega, defectos na presentación dos servicios ou calquera outro incumprimento total ou parcial relacionado co contrato para a adopción das medidas oportunas, realizar a recepción dos servizos e efectuar o seu pago nos termos contemplados no contrato e, en relación á facturación, proporcionar os seguintes datos que sexan procedentes relativos á oficina contable, órgano xestor e unidade tributadora. E logo comprometerse a actualizar calquer dato de contacto ou facturación en canto isto se produza. Facultar ao representante da entidade para a formalización de cantos documentos sexan precisos para a efectividade do presente acordo. Entón, estaríamos acordando a adhesión á central de contratación da FEGAM que nos proporciona uns importes de facturación de correos e telégrafos máis beneficiosos, con unha rebaixa considerable. Xa era o que tiñamos no Concello. O que pasa que rematou o contrato e hai que facer un novo. Non sei se tendes algunha intervención que queirades facer ao respecto. Procedemos, pois, á votación. Votos a favor? Queda aprobada, pois, por unanimidade. Pasamos ao punto número 3. Aquí que me permite. Sí. Vou presentar unha traballo da Presidencia e a Secretaría para que xa tratado de votar. Non sei en concreto
Sí, toma. Vale, que acaba de presentar o portavoz do Partido Popular unha emenda á proposta da alcaldía das obras do POS. Entonces, bueno, que proceda, doy a palabra a Luís para que proceda. Pero non teríamos que ver antes a proposta. Non, o secretario di que non. O secretario di que vai a emenda. O artigo 97. 97.5 de enmienda es la propuesta de modificación de un dictamen o proposición presentada por cualquier miembro mediante escrito presentado al presidente antes de iniciarse la deliberación del asunto. ¿Me puedes explicar ahora? De que non hai originalmente, non? Pues presentado. O sea, o que se vai a presentar a propoñer agora a emenda e aprobamos. Claro. Despois da emenda será a proposta. Se se aprova a emenda, non se vota a proposta. O que Daí si, ven o debate. A partir de aí ven o debate. se o Partido Socialista vai presentar a emenda, entendo que ten que presentarla ahora, non despois. Sí. Claro, por eso eu dicía. Presentámonos e que... Se a norma é así, é así. Habrá que votar as dúas enmendas entendendo que só unha pode sair. Só se pode aprobar unha das dúas enmendas, obviamente. Evidentemente, lógicamente. Hai que ter unha voto. Que ao mellor, vista a emenda que presentar eles, ao mellor incluye tamén xa o que nos pretendíamos, non sei. Pues presenta a emenda o portavoz do PSOE. Marcos está aquí, non sei. Sí, claro. Non terá que presentar a súa, defender a súa. Pois que... Comeza. Sí, comeza Luís. Pois nós presentamos unha emenda ao que esta proposta da alcaldía de traer un POS no cal ponse en manifiesto o pouco proxecto que se ten, dúas, a pouca negociación que se leva a cabo moito desta emenda ven tamén porque hai uns cartos que Fisterra non pode perder e como non pode perder, moito me temo que iba a ser así o Partido Popular como grupo responsable, como grupo de goberno, como partido que estuvo no goberno de Fisterra durante máis tempo, pois ten, entendo, a obriga de presentala e de tomar mans nun asunto que se iba a ir. Este POS é o POS máis alto da historia que a Diputación oferta, non? Cerca de medio millón de euros, dos cales van repartidos en diferentes achegas. Aprobamos o POS social fai 2 semanas. Hai unha parte que se destina a amortización de deuda de POS pasados, que tratarase despois, e despois hai uns 377.000 euros que son en 2 achegas, do 24 e do 25, as que sobre as que se pode, digamos, pois non xogar, senón ben elegir e ter a responsabilidade do mismo dende o puesto no que ocupa de sacar adiante. Este POS que nos presentan aquí é un POS que paga favores de apoios na legislatura e paga favores de apoio na consecución do seu salario. Non debería ser así, sabemos, non nos importa. O pasado 4 de novembro atendín a súa chamada para reunirme con vostede na alcaldía. Eu, o noso grupo, ofreciulle moi claramente que tiña unha alternativa. A alternativa era negociar un POS entre os dous grupos. Non había problema. Sacábalo sendo o mellor para Fisterra e non había complicidades, nin había máis historias. Que pasa? Vostede dixo, e aí ven o asunto do tema do pago de favores, que vostede non podía deixar de lado
a quen a apoiou como alcaldesa. Entón eu dixen, vale, entendo a súa postura, negocio. Moito me temo que pode ser que negociara, pero créeme que creo sabelo que iba a Fisterra pola súa culpa, únicamente, exclusivamente pola súa culpa, perder 377.000 euros. Entón, a súa proposta de pos, como ben dixen, é para pagar favores na investidura e no salario, non? Vai máis de 100.000 euros para Calcova, para satisfacer ao Grupo Socialista, e máis de 57.000 euros para satisfacer a socia, neste caso, do BNG. E outros 150.000 euros, 152.000 euros para, poder vostede xogar con eles, seguir o seu afán de, reunirse, falar, manipular, enganar, dicir que culpa duns, que culpa doutros. Os que dicen así están na oposición tamén. Eu recordo que nos últimos 4 anos, onde que ti seguramente non estabas activo, porque como era moito non se interesaba, como acabou o tema. Sempre era culpa da Xunta, non? Entón, eu vou a ler a emenda, vale? Evidentemente está baseada nos proxectos encargados de varios arquitectos, de enxeñeros, de fai 5 anos, proxectos que estaban aí, que un desastre, non? Como ven sendo a xestión toda desto nos últimos anos. Están executando obras do ano 20, do ano 21, en fin, así estamos, agora. Polo que vexo, a pretensión é de seguir co desgoberno que había antes, un pouco máis de fotiñas e tal, pero iso é o que máis lle gusta. Entón, parece que lima todo, pero non. De seguido vou a ler a miña emenda. A nosa emenda, perdón. Emenda a proposta da alcaldía, expediente 2025 a 003/000007. Emenda do Grupo Popular a proposta da alcaldía para a aprobación do Plan Provincial de Cooperación, as obras e servizos de competencia municipal, Plan Único Concellos, POS Plus 2025. Vista a proposta da alcaldía con número de expediente 2025 a 003/000007, o voceiro do Grupo Popular no Concello de Fisterra, Luis Manuel Solago, como concelleiro deste grupo, presenta a seguinte emenda para que sexa tratada no pleno extraordinario da corporación, convocado en data 31 de xaneiro 2025 ás 19 horas, conforme ao artículo 97 do Real Decreto 2508/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. Este grupo propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal por POS Plus 2025 da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2025 e con cargo á achega provincial 2024. Este grupo propón ao Pleno a adopción, financiamento dos gastos correntes que se devenguen no exercicio 2025. A achega provincial 2025 aplicada ao financiamento de gastos correntes, 25.929,14 euros. A achega provincial 2024 aplicada ao financiamento de gastos correntes, 49.336,26 euros. Subtotal gasto corrente, 69.865,40. Financiamento de investimentos. Vamos a denominación das obras e os seus importes que están metidos no que sería a achega do 2025. Denominación da obra ou da administración, pavimentación na rúa Agranova, un proxecto que estaba tamén xa metido na proposta da alcaldía, 58.265,61. Mellora do viario no lugar do Xisto Alto do Caribio, pavimentación de escaseras. Estes son obras, son proxectos que iban a quedar no caixón ese, que se chama o POS complementario, ese de que hai obras do ano 2017 que ainda están, pois estas obras, a nosa proposta é que ahora saian adiante coa aprobación desta emenda. Esta é máis alcalde Fernández.
esas que vos despreciabades e tiñades aí no caixón, pois esas son as que para nós de verdad e nós creemos que son as necesarias para a Fisterra, vale? Mellora do viario no lugar do Xisto, Alto do Calido, 56.671,39. Pavimentación das escaseras, 50.609,45 euros. Su total investimento, 665.546,45 euros. Esta é da Chega Provincial 2025, agora vamos a 2024. Denominación da obra: renovación, pavimentación e mellora do saneamento na rúa Alcalde Fernández, 141.907,70 euros. Outra das obras que iba para o caixón desastre e que nos creemos que ten que ser xa, non pode agardar máis a caer Alcalde Fernández estado. Orzamento total, 141.907,70. Aprobar os proxectos das obras ou pregos das administracións que seleccionan nestas tablas. Ora ben, matamos a resumo, co que acabo de resumir, que as achegas por gastos correntes, achega 24, achega 25. Segundo punto, aprobar o plan complementario do ano 2025, no que se incluen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican, e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Aquí, as obras incluídas aquí, como sabedes, ten que ser o mínimo do 25% da achega provincial 2025. E aquí propoñemos que queden no plan complementario a ampliación da rede de saneamento, estación de bombeo no lugar do Vilar de Duio, 57.535,61, e pavimentación de viario en Calcova, 109.010 euros con 10. Total orzamento, 166.545,71 euros ao complementario. Punto 3. Declarar a tenor do exposto na proposta de alcaldía que se emenda que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. 4. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos incluídos no Postplus 2025 base se a houbera. 5. Solicitar a Deputación da Coruña e Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle cada un delas, acreditándose que a suma total non supera 100% do seu importe. 7. Autorizarse a Deputación Provincial da Coruña a ter a certificación da Axencia Estatal de Administración Tributaria e Tesorería de Seguridade Social na que se acredite que o Concello está correcto nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E 8. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado con tramitación e a xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Esta emenda que nos traemos é que, visto os proxectos e as obras que estaban formulados, a mellor proposta é a que mellor se axeite e adapta para a Fisterra. Ten a palabra Senacote, profesor. Bueno, vamos a ver. Calquera que estuvera en calquera aprobación de post de calquera concello, en calquera momento sempre escuitamos as mismas cousas, non? É dicir, os proxectos podían ser estes ou podían ser outros. Todos fan falta, non? E ao final apróbase o que a maioría decide. Evidentemente aquí o goberno está nunha situación precaria e podes aprobar calquera cousa. O enfoque que fai o Partido Popular da cousa é totalmente equivocado, independentemente de que o resultado final pode ser un resultado aceptable. É dicir, son as mesmas obras, o que pasa que unhas se poñen antes, outras poñense despois, e consideran que o gasto corrente pode ser menos e meter máis en investimentos. Bueno, é perfectamente normal, eso cabe dentro da posibilidade. A nosa emenda non vai nese sentido. A nosa emenda non vai nese sentido. Bueno, antes de nada quero facer un inciso por alusións. É dicir, o proxecto de Calcova leva
no Concello moitos anos, vale? Se fixo nun momento determinado, non por iniciativa do que era alcalde naquele momento, sino por iniciativa de certos veciños e tal, por no sitio onde está, porque está, bueno, é unha das entradas á Praia da Costeira, é un dos nosos fins que tiñamos naquela, que non temos hoxe, é, bueno, facer do que é todos os accesos á Praia da Costeira, do seu entorno, ir facendo o mellor posible, non? Bueno, fixéronse proxectos por alumeado, que despois a Xunta de Galicia tomounos todos e fixemos un anaco e non podemos facer máis. Estábamos cos proxectos, fixemos tamén ali en Cacoa, na parte de abaixo, reparar todo o que é a zona. Agora íbamos a reparar a pérgola, e estábamos proxectos para seguir reparando as pérgolas do paseo marítimo e todo eso. Bueno, eran proxectos que nós tiñamos de dar outra imaxe no que é a zona da playa, non? Ese era o proxecto máis. Que, bueno, foi quedando, e que conste, que ni siquiera foi iniciativa nosa incluílo ahora aí. Foi iniciativa da alcaldesa, e dixo, bueno, oi, pues alguna vez tocará. Se teño que cambiar a casa de sitio, non hai problema, Pois non hai problema. O que pasa é que, tamén é verdad que vos non vivides ali, non é... Non se arranchara fai 3-4 anos xa. Non, que va. Eso, Lea, por favor, No. lea a súa proposta e Agachouse un bache, porque ainda hoxe tropezan os coches abaixo e calquera día veñen aquí a pedir responsabilidades. Pero ese é o de menos, non? É dicir, que o argumentario non ten moito sentido, tampouco ten moito sentido no de dicir que os plans, os proxectos do plan complementario quedan no caixón. Non quedan no caixón por estar no plan complementario. A maioría dos proxectos que estuveron nos plans complementarios saliron adiante todos. E vanse facendo, é dicir, a medida que che van dando os cartos do plan complementario, que colles ese. De feito, que eu recorde, en ningún plan complementario metemos proxectos que non estuveran incluídos no plan complementario, que si o podes facer, vale? Pero nunca o fixemos, porque os que había no plan complementario metemos según os cartos que van indo. O da baixo, o da policía local, o a planta de... E se nós ni siquiera chegamos a facelo. Pero é un exemplo de que sí que se fai. Pero non estuvo nunca no plan complementario ese. Por favor, non é o momento do debate, lea usted a súa proposta, porque non sabemos. Claro, pero eso Non é o momento do debate. forma parte. No, usted lea e acabe de ler. Entonces, nós, o único problema que llevemos a proposta que se fai é que se presenta un proxecto sin ninguna necesidade de facelo agora, que ten un problema grave de execución, que é a non disponibilidade dos terreos. Vale? E non é o mismo non ter a disponibilidade dos terreos, que non se sabe se a vas a ter, porque é unha decisión que non depende do Concello. E iso é un risco de perder 58.000 euros da subvención, sen necesidade de facelo. Porque nós o que propoñemos é quítase o proxecto da proposta e queda para cando aproben o plan complementario, como no plan complementario si se poden meter proxectos que non estén metidos no plan, podes meter un proxecto a maiores, que hai que traer a pleno, evidentemente, pero traerlo a pleno cando realmente teñamos a seguridade de que ese proxecto é executable. E ese proxecto pódese levar a cabo no seu día. E podendo levarse a cabo, para que vamos a presentar unha proposta que ten algo que realmente non deberíamos facer? Entón, nós o que propoñemos é quitar ese proxecto, que é o proxecto da Granova, que non temos a disponibilidade dos terrenos, porque non é noso, non é un terreno municipal, é un terreno privado, evidentemente, a día de hoxe, non? Por eso, o secretario, evidentemente, non vai a poder rellenar o anexo 6 que hai que presentar no sorteo, que é un informe xurídico que di que ese terreno é noso. E, ademais, ten que ser un informe xurídico sin dudas, é dicir, ten que ser claro e conciso, ten que dicir que, efectivamente, ou é ou non é, non? E iso non se vai a poder presentar. Entón, vai nos quedar unha presentación dun plan colgado aí para saber se ese plan vai a poder ser así ou non. E non temos ninguna necesidade de facelo. Ninguna. E incluso, o que eu digo, quítase. E despois, cando nos demos cartos do complementario, os cartos que sean, collemos, traemos o proxecto aquí, con toda a rendición que o señor secretario poda facer o informe xurídico dicindo que eso, efectivamente, xa é terreno municipal e
e podemos facer un proxecto aí, e sácase para diante. Non hai ninguna necesidade de facer as cousas así, pagamos as cousas ben, e esa é a nosa proposta. Igual que lle facemos agora ao Grupo Popular, na súa proposta, non temos ningún problema en apoiarla. Que diferencia hai? A nós damos igual unha cousa que outra, sin total as obras van a ser as mismas. Que pasa? Que o gasto corriente, os cambios para gasto corriente, naquel caso son menos, e na presentación que nos presenta o goberno son máis. Bueno, eso é unha cousa que nós, como non estamos no goberno, e non sabemos exactamente as necesidades estrictas que ten o goberno dese gasto corriente para afrontar gastos, pois a nos vales tanto aquela como a súa, pero tanto aquela como a súa ten ese defecto que nós entendemos que se pode quitar, e podese quitar naquela ou podese quitar nesta, danos absolutamente igual. Por eso nos presentamos esta, donde está quitado. Ahora, tamén se nos dio o PP, mire, eu tamén a quito, total, non é máis que porrana, de aí, axustar, e listo. E nós tamén apoiamos, non? En comisión informativa dixo que sí que había os permisos. Pero non é verdad. Pois eso entón non é culpa nosa. Non, xa o sei, pero ainda estamos a tempo, por eso hai emendas, non? E as emendas tamén se poden rectificar, Aquí, ahora, que hai que aprobalas. Pero... Vamos a ver, aquí teño que entrar eu, porque estades debatindo, cando tedes que presentar. Ben, nós dispoñemos os permisos dos propietarios afectados de palabra. Incluso estuveron ali co topógrafo, cos técnicos, eso está claro. Non nos dou tempo a levar a notaría, porque o proxecto, pues bueno, ven bastante apurado de tempo. Pero sí que temos, puxémonos en contacto ca Diputación, e a Diputación nos dixo non hai problema ningún, simplemente no certificado decides que estades en trámite de dispoñer dos permisos. E logo, previo á execución da obra, se presentan os permisos igual que se presentan as autorizacións de patrimonio, de costas, de carreteras, cando se requiren. O sea, non é que dixéramos que se dispoñían, dixemos así mismo, estuveron os propietarios ali cos técnicos e con nós tamén, medindo e eles orientando a mí por aquí, por alá, e algún ainda quería aportar máis do que era necesario. Nos chega por aquí, non hai problema ningún, e que a Diputación xa coordinamos ese punto. O sea que, bueno, tamén entendo a vosa postura da oposición, realmente entendo perfectamente. Non hai ninguna necesidade de facer iso. Puntillear, porque non? Claro que tedes que puntillear, como non ides a ter que puntillear, seríades nulos. Entonces, entendo todo isto. Nós o que queremos é facer as obras, eu vexo a súa postura que é de puntillita dese tipo, non hai problema. Váleme. É a postura do PP, que é de deixarnos sin dinheiro para o gasto corrente. O gasto corrente é moi importante. De feito, eu fixe unha lista aquí desde 2014, que é onde poden ir máis atrás polo Subtel. Bueno, de feito, solicitei os datos ao noso dele. E no 2014, que gobernaba o PP, pois xa colliu do importe das obras, unha mitad do importe das obras foi para gastos correntes, no 2014. No 2015, parecido. No 2016, algo máis da mitad. No 2017, un equivalente, porque era importe en obras 198.000 e de gastos correntes 182.000. No seu goberno Marcote, tanto idem de lo mismo. Entonces, bueno, eu sei que eso é un castigo, porque os gastos correntes no Concello de Fisterra son moi elevados. Moi elevados. Nos aprobamos o gasto corrente que presenta. Non lle digo a usted, Marcote, pero quero dicir... Non probou a mí? Pero, sí, no seu goberno, porque era aprobado por todos, por ámbulos todos. Entonces, estes gastos corrientes son importantísimos, a luz, a agua, o teléfono, o mantenimiento e limpeza de edificios, e aseos públicos, mantenimiento do alumbrado, que basicamente xa sería todo, justificaríamoslo ca luz, pero está o mantenimiento de edad, recollida de residuos, tratamento de residuos sólidos, e despois esas pequeñeces que, bueno, a mí me sorprende que hai un membro da AMPA que temos trato de facer pequenas cousas nos colexios, que despois virá a pedir un algo que non podamos
decir que sí, porque ela mesma está agora dicindo que non. Sí, é que o carto é o carto, sabe de onde sale. Quen dixo que non hai agora mismo? A ver, quen dixo que Non, eu digo a vosa estrategia de reducir o gasto Non corrente. xa fulas como xa fulas ti en todo. Esa é a nosa estrategia. A vosa estrategia, bueno, xa non falo das súas follas parroquiales, das mentiras que contan as follas parroquiales que levan polas parroquias. Que suma? As xente nos vamos... Non, eso xa terei momento de replicarlo, das Supoño que cousas que non son certas. Entonces, eu vexo o xogo aquí político. A min váleme o pos, eu quero obras, vou a facelas todas que aquí se aproben. Claro, quedaremos castigados o goberno en canto a gastos correntes, porque é así, quedaremos castigados, que é onde saben que nos van a facer daño. Usted agora co seu novo asesor que ten sabe que isto nos vai a facer daño, igual teño dixo ele, usted ainda non caiu neso, porque desde o primeiro momento que nós supemos da convocatoria do POS, chamámosvos a uns e a outros. Usted desvinculouse de todo, non quiso saber nada. É certo que me dixo, é certo que vostede, por favor, respéteme o meu turno. É certo que vostede me dixo, deja los outros e vente comigo. Non é así, non é así. É o que vostede dixo. En eso é certo que eu dixe, non, vou a respetar. Sí, un momento. Pasaron todos os Pero ahora, portavoces, pero falta bueno, eu. sí, decho palabra ahora, porque eu tamén tiña unha proposta, tamén teño que decir algo. Bueno, pero pasaron os dous. Reparto dicindo que as obras son as mismas, son as que este equipo de goberno trae aquí, son as mismas, postas de diferente maneira, un fai menos daño e outro fai moito daño porque nos reduce o gasto corriente. Áurea, señora Teresa, pasaron os portavoces dos dous partidos políticos, pero falta aquel, o sea, tampouco non pasa nada. Pero, a ver, a mí o que está pasando agora parece un despropósito, porque, bueno, hai un pouco comentar sobre ti, agora últimamente, é que un pouco estivemos esperando unha semana, uns 15 días para chegar a este punto, porque, a ver, chamaron os tres partidos políticos para facer as súas propostas. A nós chamarnos o PSOE e o PP tamén. E bueno, na última, Luís, perdona, estou no uso da miña palabra, vamos a ver. Na última xunta informativa, a alcaldesa dixo que chamara os portavoces dos tres partidos políticos e que, en principio, o BNG e o PSOE fixeran unhas aportacións para os proxectos e o do PP, que lle parecía, non facía propostas, non fixese propostas ningumas, pero que lle parecía que as obras que estaban no POS, que todas eran necesarias e que estaba ben. Vale? Penso que é así. Ti estabas na xunta. Non é así, si que hai esos contextos, senón... Bueno, na xunta ti non dixestes nada. Na xunta non dixe nada porque na xunta dan uns proxectos que son 7 proxectos de 200 follas cada un, hai que mirarse con 48 horas, que as noites de por medio non dá tempo a leer, nin a reunir os grupos, nin a nada. Vale, pois eso podéstelo escoller ali, debatir ali. Pero eso é así sempre, son 48 horas. A ver, eu entendo que as xuntas informativas son de 5 minutos, incluso a veces, non sei, pareceme... Vale, con mellor... Pero non pola miña culpa, Teresa. Bueno, a mellor sería máis, máis convinte, pero porque, ao fin e ao cabo, hai o goberno son 2 de 11, repetimos en todo casi todos os plenos. Son 2 de 11, vale. A ver, é que é unha tontería que esteamos agora aquí debatindo cando xa podemos acordar, porque se hai unha minoría de 2, Eu non sei se hai minoría, eu propoño a miña, non sei se hai minorías ou non. Home, está visto, non? Irán, na súa opinión, non quixo tratar con nós. Bueno, a ver. Bueno, según ti, pero chamaron,
según a Para alcaldesa. decirme se eu quería apropiarme do alcalde Fernández. Dí, esta é a vosa. A do PSOE esta é a vosa. Dixo, A ver. así non son as cousas. Que- Non é certo. Vamos a ver. Non sabía, Luis, que ti tiñas esa característica, A ver, Sorpréndeme Pero moito. ti sí que sabía. pero Sí, Luis, sorpréndeme moito. ti, Iba a chamarche para iso. todas as obras son necesarias, ou non? Eso sí. Por eso Vale. estamos utilizando estas. Vale, pero que se xa hai a proposta, o único que hai é un mellor nos cambios e aparte. Nos traemos A a solución, votar. a parte da emenda que presentades, hai unhas alusións e que vos sodes, o sea, contra o equipo do goberno e contra o resto da oposición. Porque, Son favores, non? a ver, como favores, a ver, nós presentamos, Dixo ela. a ver, hai dixo, non sei, Pero cando dixen isto? Cando, iso é... Creo que sí, está visto, non? Que sí. Non sei. A súa palabra de verdade que vamos a ver, non vale nada. De todas formas, Luís, puse unha emenda quero rematar e despois, en todo caso, tal. A ver, xa o dixo o portavoz do PSOE por alusións de Pancova. A ver, non é unha obra necesaria, ainda que el teña ali un hotel. Hai moitos obras Ou- E que nombrou algo dun Isto hotel? non uso da miña, claro que hai, claro que hai. E a ver, as nosas propostas para un apoio ao equipo de goberno, sempre o dixemos en outros plenos, para nós o saneamento, auga, luz, o sea, é o máis importante, o sea, é necesario. Entón estuveste 18 anos. Xa, vale, pero, a ver, pero estou dicindo que outra cousa é que nós cando pedimos saneamento das parroquias ou das aldeas que faltan. Outra cousa que... Claro, pero terán que decir terán que valorar, é dicir, cantos veciños viven aquí, cantas reivindicacións hai dos veciños que hai aquí, o que non me venes dicindo que se vai a poñer o saneamento en Vilar porque teño eu ali unha casa. Eu dixen eso, Teresa. Acabas de decir que son pagadas e non, si favores de Calcova, como PSOE e de... Home, a ver, Sí. é que a oposición ao goberno e a oposición á oposición. Só diso mismo, non? Claro. A ver, Xa se é Deixen que que pasen 2 aninhos. aquí o único que perden son os cidadáns. Perde ninguén, nos traemos Sí. unha proposta. Ou nos poderíamos facer moi fácil. Non porque somos os caprichosos, e non. Vamos a ver, traemos unha proposta. o proxecto de Calcova xa estaba feito. E despois, había uns proxectos que estaban feitos e hai que aproveitalos, porque ese é un aforro para o pueblo, para os cidadãos, non hai que fazer novos proxectos. E despois hai outros, e según vos, polo que eu teño entendido por parte da alcaldesa e da xunta informativa, vos dixete sempre que todas as obras son necesarias, pues xa está. Hai unha proposta. Pero non está negociado con nós. Nós traemos a nosa proposta e adaptámonos aos proxectos estos. Pero por que non quixo? Porque non quixo ela. Outra vez, repito o mismo, outra vez. Entonces non me digas a mí eso. Dillo a ela, ou xuntar, eu non sei, eu non sei. Se non se sabe sumar, se non se... de verdade... Nós, ratificamos o que votamos na xunta porque é normal, non íbamos a facer outra cousa. A parte que xa digo, se vamos a aproveitar proxectos que estaban feitos polo anterior goberno e nós formamos parte dese goberno, pois é normal, non vamos a votar en contra, porque sería... E despois, eso, que se nós propuxemos unhas obras e non as aceptan, pois o normal é votar, a proposta que hai. Non hai moito máis que decir. Que queredes é afogar o Concello, pero vamos a proceder. As obras son as que este equipo de goberno fixo, xuntamente con quen quiso aportar algo. Os que non quixeron aportar, non aportaron. Pero como as obras son todas necesarias, eu, por iso, tanto me dá Carballo de primeiro, Carballo de segundo, sí que afecta no sentido de que no orden no que nos as traíamos,
porque as obras son mellora do viario de Calcova, mellora do viario na Rúa Granova, ampliación da rede de saneamento no lugar de Vilar de Ludo, o gasto corrente, mellora do firme na Rúa Alcalde Fernández, mellora do viario no lugar de Osisto, Alto do Caribio, pavimentación do vial de Escaselas. Todas estas obras son as que traemos nós. E son das que estamos falando. Simplemente, o cambiarlle a proposta do PP, cambiarlle o orden, significa que nos rebaixa o que nos podemos solicitar de gasto corrente, que é para todo eso. Entonces, como que é mentira? Na súa proposta o gasto corrente queda reducido casi a mitad. Foi o único que mirou, non mirou o resto de obras que entran, que na súa só había 3, eran... No, pero as obras son as mismas. Digo que é o cambio de orden. Mira o que lhe interesa, os cartos, queres máis cartillo? É o cambio de orden nas obras. A mí eso non me afecta, tanto me dá. Claro que quero cartiños, porque sabe que fago cos cartiños? Invirtos na comunidade. Invirtos na comunidade. O informe de intervención, que outro día salía o mapa de Fisterra en naranja. Dos poucos que salían naranja. Sí, porque tuve que arreglar moitas cousas. Podemos proceder a Só quero facer unha consulta. Queres tomar a palabra, diz? Sí, un momento. Dale. Vale. Reiterar unha cousa, nada máis, é dicir, nós non vamos a votar en contra de calquera proposta que leve unha obra que non se teña disponibilidade aos terrenos, vale? Porque pode pasar moitas cousas, aos veciños, e son 68.000 euros que están postos aí. E iso pode quedar no aire, entonces calquer proposta que leve esa obra, nós vamos votar en contra, evidentemente, por responsabilidade. Cando non hai necesidade de metela. A alcaldía dixo que había permisos, así que nos teníamos ao que di a alcaldía. Eu non sei, se non é, a alcaldía dixo que había. Vou facer outra consulta ao señor secretario. Nada máis. Vou facer unha consulta ao señor secretario. Señor secretario, usted vai facer o informe do anexo 6 en positivo sobre esa obra? Non. Entón, que facemos? A alcaldía dixo exactamente como tiña os permisos, e seguía a comisión. O sea, andamos a última hora quitando e poñendo. Eu non entendo. Entón, a comisión informativa, ao final non vale para nada. É que isto de cachondeo, de verdade. O sea, ao final non hai permisos. Engañan, trae aquí unha obra que non hai permisos. Na comisión informativa díxose, e hai testigos, gracias a Dios, díxose que tiñamos os permisos de palabra, que os propietarios estaban ali cos técnicos facendo a medición, e non podemos ter os permisos notariales porque non, tampouco temos as autorizacións de ninguna. É moi diferente. Bueno, pero a Diputación, ti sabes o que dixo, que non había problema. Eso foi o que se dixo na comisión. Eso é meterse nun problema sin necesidade, porque se hubiera necesidade, nós tamén íbamos a votar a favor, vale? Porque eso en Diputación pode ocurrir cando ti presentas unha obra, vale? Con todas as garantías, e cando vas a ejecutala, por calquera razón, de forza maior, non podes executala, vale? Entón, a Diputación, ti, se o justificas, evidentemente, nese momento podes cambiar e facer outra cousa. Pero é que aquí non hai ninguna necesidade de meternos nese problema. É que non hai. E para que vas a meter 68.000 euros nun sitio que ti non tes a garantía, que se morre un dos veciños, propietario da finca, e entre que se fai o rollo da herencia e todas estas cousas que hai que facer, xa non che dá o mellor tempo a meter a obra. E tes aí... Pero como non me vai dar tempo se eu estou executando obras do 2022 que eran súas? Non tes ninguna necesidade de facer iso. Non tes ninguna necesidade. Hai outra forma máis fácil de facer o que é cando che ven o plan complementario, xa tes a obra con todas as garantías e preséntala.
Para que vas andar xogando? Bueno, nos fiámonos do que ponía a proposta da alcaldía, que hai os permisos, se a alcaldía minte, somos uns enganados máis. O sea, que nos mantemos a nosa enmenda que as propostas enganadas. Xa sabes o que dixo o secretario, que xa o visto. Pero No, é que- na comisión o PSOE tampouco se manifestou, O sea, que... Acaba de decir Marcos, ti nunca dixestes na comisión que tiñan os permisos, ti dixestes o que están dicindo agora. E non me queiras facer tonta. Procedamos a votar. Procedamos a votar. Si está a proposta aquí, home. Non acabamos. A min as obras todas me gustan e... Exactamente, si son as que trouxemos. Entonces, vamos a proceder a votar a emenda primeira que foi presentada polo PP, porque bueno, só ten que salir unha, todos podemos votar a todas, pero bueno, saldrá máis votada e listo. Vamos a votar a do Partido Popular, pero no sentido de que, cuidado con abstencións e todo o tema, porque obviamente non poden ser aprobadas as dúas, só unha pode ser aprobada. Non vai pasar, creo. Non vai pasar. Vale, pois vamos a proceder a votos a favor da emenda do Partido Popular. 6 votos do Partido Popular. Sí. Abstenciones. 3. Sí, 3 a do Bloque e 2 da Alternativa dos Veciños. E contra 2 de... Ahora procedemos a votar a emenda do PSOE. Votos a favor. PSOE. Votos en contra. 6. Sale aprobada a emenda do Partido Popular. Vale, agora procedemos ao último punto, ditame sobre proposta de aprobación do importe de reducción de débeda do Concello coa Deputación Provincial. Isto é algo que xa vem dado pola, de feito, trouxen a circular da Diputación, no importe que podemos reducir a débeda. Esta é unha débeda contraída pola un préstamo provincial dos plans 2015-2023. Podemos reducila en 67.579,62. Alguna intervención? Votos a favor, pois, procedemos a votar. Unanimidade, pois. Como está en pleno extraordinario, non hai punto de robos e preguntas, sendo, a ver que hora é hora, as 19:49, pois será por rematada a sesión plenaria. Moitas gracias a todos por asistir.